antes de nada, para que non se me olvide, teño aquí dúas cousas apuntadas de unhas preguntas que foron moi habituais estes últimos días de agosto, que teñen que ver coa toma de posesión do CXT. Bueno, outro digo despois. A toma de posesión do CXT tedes que facela todo o mundo que vos adxudicaron no CXT. Estou falando do CXT, do concurso xeral de traslados. Hai xente que, por exemplo, pensa que porque lle dan un destino provisional en comisión ou cunha permuta ou etcétera, etcétera, polo que sexa, lle dan outro centro, un concelleiro, por exemplo, lle dan outro centro provisionalmente, que saibades que tedes que tomar posesión sí ou sí sempre do voso destino do concurso de traslados, vale? E hoxe é o último día, por iso empezo con isto. E empezo tamén con outra cousa relacionada cos funcionarios e funcionarias en prácticas, que vos está chegando un correo dun curso obrigatorio, é obrigatorio o curso este da benvida que vos vai dar a Xunta, que xa veredes que maravilloso canto ides a aprender. Entón, ese correo que vos chega, se podedes confirmar, confirmade. Se non podes confirmar, contactade se vos chegou o correo co coordinador do curso para que vos confirme el se vos non podes confirmar. E se non vos chegou o correo non pasa nada, vos o día do curso tedes que ir ao curso. Punto final. Vale? Esas son as dúas cousas que quería dicir ao principio. E tamén quería facer referencia a unha cousa que me puxestes por aí. Foi ver a noticia do profesorado na TVG e esperar algunha historia de Pablo. Que noticia de profesorado? Perdíme algo hoxe? Perdíme algo de profesorado hoxe na TVG que non vin? Podería ser, pero bueno, traigo algo diso para falar tamén hoxe, como non podía ser de outra maneira. Bueno, hoxe en principio vou falar de creo que moitas cousas. Primeiro explico por que teño gorra. Non é por nada, non é porque me estea quedando calvo, que é verdad, é simplemente porque non me peinei, vale? Entón, como non me apeteceu peinarme hoxe, pois digo, por pouco a gorra. Bueno, iso, aclarado iso, vou falar de moitísimas cousas, vale? Todas as que me deixastes por Instagram, polo correo electrónico, e algunhas outras que non vos esperades tamén, vale? Bueno, antes de nada vou vos ensinar outra cousa. Iba polos decimais das ratios profesor-alumno. Esa quedoume ben, non me digas. De verdad. A ver, deixame, non sei que teño que aberto. Vale. Iba vos dicir que vos vou ensinar primeiro unha cousa que teño por aquí, que é que a páxina de profesoradogalicia.com, se entrades nela agora mesmo, ten un novo deseño que vos podo ensinar agora por aquí, vale? Non ten algún problema para cargar, non sei por qué, aquí deberían aparecer unhas iconas de redes sociais, igual que aquí faltan tamén algunha icona, bueno, está tendo problemas, debe ser porque é o primeiro día deste novo deseño da páxina, entón por iso ten algún problema, pero bueno, funciona todo como habitualmente, vale, aquí tedes o de sempre, só que organizado de outra maneira, e xa digo, funcionar, eu creo que funciona todo igual se vos registrades na web e todo eso como sempre, vale, deixame probar por si acaso, pero en principio debería funcionar todo, ainda que non cargue ben a portada, sí, funciona todo perfecto, ríome porque teño aquí un chat que vou ter que pechar porque me están poñendo verde aquí. Bueno, volvo por aquí. Esa era a primeira noticia que vos quería comentar. Hai unha nova portada aí na web, vale? Entón nada, vou comentar algunha cousa que me dicides por aquí en Instagram. Pedídesme que fale da suposta e que dé información sobre a suposta aplicación para repartir, isto suena un pouco raro, para repartir vacantes entre os sustitutos. A ver, en principio é unha aplicación da que a día de hoxe pouco ou nada se sabe, que en teoría era para axilizar os chamamentos. Eu algo comentei desa aplicación en docencia, non? Que a venden como unha mellora para o profesorado sustituto, poñían algo así como que agora non vas ter que estar pendiente do teléfono, tal, e, bueno, eu cando a vin, pois quedeime un pouco, digo, eu debo ser gilipollas, porque, vamos a ver, se sacas unha aplicación, digo eu que tamén terás que estar pendiente do teléfono ou a aplicación onde funciona, digo eu que funcionará un teléfono, non? Entón, bueno, escribín algo relacionado con iso, que realmente a quen lle aforra traballo e a quen vai ser beneficiado con todo isto, pois vai ser a Consellería. Primeiro, porque entendo que fará falta menos xente para xestionar os chamamentos, menos traballo. E segundo, pois non me acordo o que iba a dicir.
beneficiar a Consellería no sentido de que seguramente se van a forrar diñeiro, porque está claro que van ter que dar a ver, falo desde o descoñecemento total da aplicación, pero imagínome por outras aplicacións que hai similares por aí noutras comunidades autónomas, que van ter que dar un tempiño para que a xente acepte ou non acepte. Entón todo ese tempo que che dan para que aceptes ou non aceptes, pois é tempo que a Consellería se vai a forrar de pagar, vale? Agora, se xa só chaman martes e venres, a aplicación, pois eu penso que vai dilatar as sustitucións, oxalá me equivoque, xa digo, estou falando sen saber de como vai ser a aplicación, pero por aí van ir os tiros, é dicir, ben, sabedes de sobra que este Consellería non fai nada de nada que lle coste cartos no ensino público, así que a aplicación está claro que vai ser para forrar, o sea, eu teño clarísimo, xa veremos co tempo. E despois tamén, claro, hai xente preocupada porque vai implicar un cambio do acordo de interinos. Sí, é que ten que implicar un cambio do acordo de interinos porque os chamamentos forman parte do acordo de interinos, pero non creo que vaya tampouco máis alá dunha modificación do sistema de chamamentos, vale? Que agora mesmo é telefónico, pois terán que cambiar ese apartado, pero bueno, xa se verá cando se coñece algo máis da aplicación. Falando de aplicacións, na miña página web, profesoradogalicia.com, te deixa unha aplicación relacionada cas vacantes de sustitución. Pódola ensinar. Está aquí na sección de... teñome que registrar outra vez, a ver se me acordo de non salir máis da página, porque senón estou entrando seguido. Vale, aquí na sección, como dicía, de sustitucións, aquí está Vacante Edu, vale? Que é unha aplicación en Telegram que vos avisa das vacantes que se van publicando. De feito, envío agora un aviso das vacantes que hai ata agora mesmo, vamos. Entón, mañá empeza a funcionar xa co horario que se explica na aplicación, etcétera, etcétera. Bueno, aí tedes a información para descargala e todo iso, vale? Xa digo, na página web, aquí en probar Vacan Edu, aquí tedes máis información tamén para ler se vos interesa, vale? Bueno, ao final salín da página outra vez. Isto de estar empezando. Bueno, ao final desactivouse tamén. Bueno, non pasa nada. Bueno, eso en canto ao tema de aplicación. Xa digo, non vos pode dar moita máis información da aplicación esta porque non hai información. Preguntan aí no chat, non me din posto en contacto co centro para a toma de posesión. O normal é estar ás 9. A ver, vaite cando poidas. Debería así, por aí, 9, 10. De todas maneiras, ten en conta que é normal non poderse poñer en contacto co centro en agosto, porque é agosto, mes de vacacións dos docentes, etcétera, etcétera. Entón, vaite ás 9, vaite ás 10, vaite cando ti queiras, ou chama mañá pola mañá e preguntas. Cando mañá a partir seguramente de 8:30, 9 xa verá xente no centro, pois vanche poder indicar, vale? Vale, máis cousas que me decides por aquí. Como non li nada, vou ir dicindo o que me mandastes. Se aparece algo chungo, pois jodedes vos que o leo e vou dicir o vosso nome, como puxerades algo chungo. Pero bueno, en principio, aquí alguén me mandou unha mensaxe que pon a palabra programación. Eu non sei moi ben que queredes que diga de programación. Se alguén ten unha idea, as programacións nas instruccións de inicio de curso indícase as datas nas que hai que entregalas, e non sei exactamente que me quere dicir esta persoa con esta palabra de programación. Se está vendo directo, e mo quere aclarar no chat. Salto á seguinte. Bueno, a seguinte xa me esperaba algo así. A palabra folga, así en seco, me poñen a min, como se eu tivese por mí mesmo capacidade de crear unha folga, ou non sei, as folgas creadelas vos. É así de sinxelo. Cando alguén vos convoca a unha folga, se queredes ir, ides. Se non queredes ir, non ides. Iso sí, eu xa sabedes a miña opinión. Todas esas historias de eu non vou a unha folga dun día porque o único que lle aforro son cartos á consellería, como se unha folga indefinida non lle aforras cartos á consellería, que eu creo que lle aforras bastantes máis, pero bueno. Son cousas que saben por aí. Pa min, sinceramente, sinto moito a quen lle doa, pero eu teño clarísimo que iso son excusas, así de claro. O sea, dicir que non vas a unha folga dun día porque a consellería aforra cartos, para min, é unha excusa, non ten outro calificativo, porque se me estás dicindo con iso que vas a unha indefinida, primeiro vai a unha dun día, que che quitan menos que unha indefinida, non sei.
xa digo, ninguén se vai tirar a un río por vos se vos non vos mollades nese río, vale? Para que me entendades, é dicir, poden vos chamar a unha folga dun día pasado mañá, que se ides en masa, ou imos, porque eu vou ir, teño motivos suficientes para secundar unha folga, convóquena dun día, dunha semana, dun mes, dame exactamente igual, pero eu teño claro que vou ir á folga. Podo vos dar así algún dos meus motivos, se queredes, por resumir un pouco, motivos así, para que alguén colla os seus, se non nos ten claro xa, que eu penso que hai moitos, vale? Pero dos que vimos últimamente, por exemplo, hai pouco a famosa reunión de vacantes que se convoca todos os anos supostamente para negociar as vacantes que van ir ao CXT, ao CADP, perdón, que a administración nos convoca aos sindicatos para negocialas, que nos mandan as vacantes, nos chamamos aos centros para ver se teñen que salir vacantes desta especialidade, da outra, que queren que pidamos, etc, etc. Esas reunións nos últimos anos estánse facendo cada vez máis tarde para que non haxa marxe ningunha de maniobra ante recortes, vale? Ese pode ser un motivo que non se escoita moito por aí, pero dígovolo porque é algo que vivo eu en primeira persoa, porque eu, na provincia de Lugo, son unha persoa que vai a esa reunión. Entón, a min, jódeme que me citen para esa reunión 2 días antes de que saia a adxudicación do CADP. O sea, é que non ten ningún sentido porque non me estás dando ningunha marxe para eu poder reclamarche as vacantes que os centros que me reclaman os centros, que non estou inventando os vacantes, é dicir, as vacantes que levamos os sindicatos as reunións de reclamación de vacantes ou as reunións de vacantes, como se queres chamar, son prazas que nos enviades os docentes, os centros de ensino, etc, etc. Vale? Máis cousas que darían para folga. Bueno, non me vou meter xa nos incumprimentos do acordo deste de supostas melloras, porque pa qué? Creo que todos os días estamos vendo incumplimentos constantemente, entón creo que eso xa o ten todo o mundo claro, non fai falta que vos convenza, pero, bueno, relacionado con iso, estamos vendo que estaban sacando as vacantes estas mega famosas, que as estaban sacando a principio de curso. Sacar as vacantes megas a principio de curso, iso o único que faz, porque as vacantes megas son as que en teoría utilizaban para os desdobres que había que facer polo acordo, non sei canto, estaban sacando a principios de curso. Que fan con iso? Aforrar o verán, porque sacan contratos de principios de setembro a 30 de xuño, co que te aforras o verán, vale? Este ano, grazas ás denuncias dun sindicato, que non vos vou dar o nome porque non fai falta que vos lo diga, verdad? Pois ese sindicato denunciou iso, este ano sí que as meteron no CADP, pero ainda así vai haber vacantes mega de inicio de curso, xa as verades agora. Despois, máis motivos para unha folga: retribucións. Teño que dicirvos algo das retribucións? Teño que contarvos, fai falta que vos diga que o noso soldo está subindo por debaixo do que sube o prezo da vida, o IPC. O sea, ten algún sentido iso? Ten algún sentido que a vida suba e o meu soldo suba menos que a vida? Pois non ten ningún. Está pasando tamén. Queredes máis motivos para apoiar unha folga dun día, dunha semana, dun mes, indefinida, dame igual. Pois, por exemplo, lembrades que hai nada, bueno, istos que sodes novos, que entendo que moita xente que estades vendome a min, pois sodes xente nova, que aprobastes hai pouco, e non sabedes que o noso horario lectivo en secundaria hai nada era de 18 horas lectivas e o de primaria hai nada era de 21 horas lectivas. A día de hoxe, grazas ao famoso acordo que X sindicatos asinaron coa Consellería de Educación, estamos en secundaria a 20 horas co horario lectivo máximo en todo o Estado español e a 23 en primaria, que se conseguiron baixar de 25 a 23, pero co que nos hipoteca con 20 e 23 sin poder seguir baixando horario lectivo, porque si, vendéronos que o van baixar. Bueno, xa veremos cando baixan, se o baixan e como o baixan, pero a día de hoxe 20 horas lectivas en secundaria, ninguén en todo o Estado ten máis que nós en secundaria, e 23 en primaria. Máis motivos. Lembrades as licencias de formación retribuídas? As licencias de formación retribuídas este ano non as sacaron. Por que? Como costan cartos, xa insistí nisto ao principio, pois non sacaron as licencias de formación retribuídas. Non sacaron atención preferente. Prazas de atención preferente ao alumnado con necesidades educativas especiais, específicas.
Non sacaron Raogal, é dicir, non sacan nada que custe diñeiro. Vale? Nada. Falando de diñeiro, as pagas extras. Os que estades empezando novos nisto, sabedes que temos as pagas extras recortadas desde o ano 2013? Que non cobramos as extras completas? Creo que somos, non sei se a única ou un par de comunidades que quedamos ou que non nos devolveron as pagas extras dese ano. Podría seguir, pero tampouco quero cansarvos con isto, pero bueno, alguén me puxo a palabra folga, entón eu o único que quero deixar claro é que a min pareceme historietas e excusas dicir non vou a unha folga dun día porque a Consellería aforra cartos. Na folga de 2 días a Consellería aforra cartos, na de 3, na de 4, na dunha semana, na dun mes, na de 2 e na de indefinida. Aforra cartos. Entón, cando un sindicato vos convoque, xa que vos convoca, que tampouco o sei, a unha folga, e realmente tedes motivos para ir a unha folga, ide á folga, coño. Canto máis vayamos o sindicato que a convoque ve que o profesorado se moviliza e que non nos limitamos a protestar nas redes sociais, e mirade que o digo eu, vale? Que ando aí mirando seguido, e ben vexo que sí, protestase moito nas redes sociais, pero despois, a hora da verdade, imos 4. Vale, entón, se cando vos convoquen para unha folga, sexa dun día, dunha semana, dun mes indefinida, imos todos, joder, pois seremos un colectivo unido, iremos todos un día, cando o sindicato vexa que todo Dios foi un día, dirá, pois temos que seguir hasta o final, vamos convocar agora, pois unha semana, 2 días, os que sexa, 5 días, indefinida. Pero primeiro hai que apoiar, joder, digo así de claro. E agora vou ler a ver todo o que me puxaste por aí. Cando empeza a subir a xunta as vacantes, xa empezou. Xa hai moitas vacantes. Tes razón, este gremio é así de desconsiderado e loitador. Bueno, eu penso que cada vez están nos hinchando máis algunhas cousas. Eu teño esperanza de que algún día a todo o mundo se hinchen tanto que haxa unha convocatoria de folga masiva e todo o mundo vai e, joder, pois estaría guai. Pero, de momento, pois non é o que hai. Pero a CIC costalle facer unha folga indefinida que é o que máis pode presionar. Pero, a ver, estou intentando explicalo. Para convocar unha folga indefinida, primeiro vai ter unha folga dun día. Cando masivamente se faiga unha folga dun día, estou seguro que a CIC responderá, home. Pero, quen vai convocar unha folga indefinida coa participación que ten as convocatorias de folgas docentes en Galicia? Quen vai convocala? Hai pouco houbo unhas folgas cando a CIG estaba avisando ou é agora ou é nunca, porque hai unhas eleccións que están á volta da esquina, hai sindicatos que nos van vender cun acordo que non vale unha mierda e que agora estamos vendo que efectivamente non valía nada. E daquela as movilizacións foron masivas, moi masivas, houbo moitísima xente. Pero da folga non se pode dicir o mesmo. Entón, a pelota está no tellado voso. Non lle pasedes a pelota ao sindicato. Sodes vós os que tedes que facer a folga. Os que traballamos no sindicato imos facer folga. E van nos descontar o día. Por se alguén está pensando que por traballar nun sindicato non nos descontan o día. Podedes chamar á Escola de Idiomas de Lugo. Eu o primeiro que fago no día de folga é chamar á Escola de Idiomas de Lugo e dicirlle: Fernando, estou de folga, anótame. A nós tamén nos descontan. As listas de institución ordenanse por nota de oposición, os que están consolidados. A día de hoxe non están ordenadas. É que as listas non nos actualizan por completo hasta mediados do primeiro trimestre, normalmente, unha cousa así. O de non pagar a ver, Marro de Fer, dixen motivos de folga un pouco distintos aos que se escoitan habitualmente, é que creo que a xente pois non ten consciencia diso. É dicir, eu non escoito a ninguén dicir, por exemplo, pois que recorten nas licencias de formación retribuídas que este ano non as sacaron, é motivo de folga. Non escoito tampouco dicir que non convocar prazas de atención preferente é motivo de folga. Entón, por iso dixen esas cousas que son así un pouco, digamos, menos habituais, pero, joder, que tamén son motivos para poñerse de folga, é dicir, van en contra dos nosos dereitos. O sea,
eu quero pedir unha licencia de formación retribuída, este ano non poido porque só me convocaron as non retribuídas, e encima as non retribuídas sácanas tamén con límites, que eso non estaba escrito en ningún lado. Bueno, pois digo así cousas tal, pero lóxicamente as cousas básicas como que o profesorado sustituto recupere o pagamento do verán, pois tamén forma parte, pero xa dixen, cada un ten as súas reivindicacións propias e os seus motivos para poñerse de folga, é dicir, eu penso que calquera docente faga folga ou non ten motivos para facer folga. Outra cousa que non queira polos motivos que sexa. Un sistema funciona en base. Se a xente non vai a folga, haberá que preguntarse por qué. Eu mira que vou sempre. Bueno, a xente pois ten os seus motivos para non ir á folga, case sempre son económicos. Polo que se escoita por aí, vamos. Bueno, despois tamén se escoitan outras cousas, pero que para min son excusas todo, vamos, pero bueno. Tamén hai medo, entendo que o profesorado novato, funcionario en prácticas, etc., teña medo, pero para iso estou eu e os sindicatos quen convoca movilizacións para quitar ese medo, que é dereito teu aínda que acabes de empezar mobilizarte e loitar polos teus dereitos, sobre todo se che están dicindo que empeoraron nos últimos anos considerablemente, non? Na situación indicabas os prazos para as programacións. Penso que si, eu. Como é o de cargar as programacións, prazos, ben todo nas instruccións. O de como facelas en Proens, aí eu teño complicado axudarvos porque eu non podo acceder a Proens, vale? Pero é unha aplicación que ten manual de instruccións, penso, entón tampouco non debe ser moi complicado, vamos, non houbo moita queixa de que Proens fose difícil. O primeiro ano algo sí, pero tampouco. Sí, as listas en xeral ata mediados de trimestre por estes últimos anos, igual este ano se actualizan antes, non sei. Non sei se aún non consolidado con menos nota na OPO. No, pero entendo que os non consolidados ou se os quitaron ou eso vai ser o primeiro que faigan. Se eu refírome ao de meter a xente nova. Meter a xente nova da oposición, eso tarda máis, polo menos estes últimos anos. Bueno, vou seguir, que ainda me quedan moitas cousas que comentar. Vamos a ver. Aquí pregúntame sobre o movemento de listas de PT e posibles programas da Consellería. A ver, movemento de listas de PT, a Consellería agora está enzurrada en recortar en atención á diversidade, de feito, vou contar despois, pero xa vos adianto, o 25 de agosto había unha persoa por aí que facía referencia a que salira non sei que na TVG, e eu publiquei nas miñas redes sociais algo, bueno, relacionado con iso. Entón, o 25 de agosto, a Consellería publicou a modificación do catálogo do Corpo de Mestres, vale? E ese 25 de agosto, curiosamente, foi cando saiu na prensa toda esa publicidade de o acordo da Consellería cos sindicatos, non sei que, non sei quanto, impide que se peche máis de 200 aulas por todo o país, tal. Entón eu dixen, sae hoxe o rollo do catálogo e ti estásme vendendo pola prensa a maravilla do acordo e todas as aulas que se impide pechar. Entón digo, vou analizar o catálogo porque seguro que algo hai, e tamén ten que ver con isto que estou dicindo dos recortes ao alumnado con necesidades. Que hai aquí na modificación do catálogo relacionado con iso? Pois que se cargan moitísimos postos docentes de orientación e que moitos outros pasan de orientación a ser orientación compartida. Despois explico máis sobre isto, que teño un Excel aí feito cos datos e tal, xa vos lo explico despois. Programas da Consellería, se te refires aos PRO e todo isto, penso que van sair os mesmos do ano pasado, porque non... Iso creo que era un programa de 2 anos, se non me equivoco, entón sairá o mesmo. Significa que as listas van a abrir máis adiante. A ver, as listas pódenas abrir en calquera momento, pero a apertura de listas non ten que ver con nada do que estou falando. É dicir, as listas ábrense cando fai falta profesorado. Se estás entendendo por abrir listas que é cando meten os novos das OPOs, non é o mesmo. É dicir, as listas ábrense, pódense abrir agora, máis tarde, iso nada. Ola, este ano estou en prácticas, cando as irán
ou como serán as plazas que hai este ano e cando saben se concursas por plazas. Vale, ti estásme falando do CXT, vale? Entón, do CXT, cando chego o momento, farei directos como a este centrado solo no CXT, tes xa vídeos na miña canal de YouTube sobre o CXT, tes todo na página web o que puntúa, unha calculadora, tes moitas cousas aí, vale? Na página web, sobre todo. Entón, o que che vou recomendar, Goromillo, e tamén volo recomendo a todas as funcionarias en prácticas que esteades vendo agora este directo, o que vos vou recomendar é, mirade, estes cursos para funcionarias en prácticas da CIGA, eu colaboro en algún, non sei este ano en cal me vai tocar, pero en algún seguro. Entón, fixadvos que na páxina do sindicato no que traballo eu, que é a CIGA Ensino, tedes aquí un apartado de formación, vale? E se pulsades nel, levavos a esta páxina, e nesta páxina tedes aquí ligazón á matrícula e o contido dos cursos, vale? E aquí tedes uns cursos para funcionarios en prácticas e baixades que empezan aquí, chamanse orientación para a frase de práctica, celebración de memoria, hai no en Coruña, en Lugo, en Compostela, en Ferrol, en Pontevedra, en Ourense, en Vigo, na Mariña e no Morrazo. Podedes anotarvos aquí, son totalmente gratuitos. Estes contan po CXT, automáticamente vos van a aparecer no expediente, non ides ter que subilos vos, nin nada, porque o ser do sindicato aparecen automáticamente. Son 8 horas, polo tanto, puntúan as 8 horas, son gratuitos, e o importante é que son presenciais. Pola miña experiencia, que durante a COVID tiven que impartir cursos destes para funcionarios en prácticas en liña, non é nada comparable co que podes aprender nestes cursos que son presenciais, vale? Hai moitísima diferenza, pódense explicar moitísimas máis cousas presencialmente que en liña. Son en sábado, para que todo o mundo poda asistir, son gratuitos, admiten a todo o mundo, entón é os cursos que vos recomendo, vale? Vou vos deixar aquí a ligazón por se queredes anotarvos. Eu creo que non deberíamos individualizar a decisión de ir ou non á folga. Falta moita conciencia de clase e traballo sindical de base para mobilizarse. Sí, estou de acordo, pero eu cando digo que un é libre de ir á folga ou non, pois un é libre de ir a unha folga ou non, coa súa conciencia individual. Eu aí non o vexo como algo colectivo, porque non somos un colectivo unido tampouco. Entón, ojalá, cando un sindicato vos convoca unha folga, ojalá fose en breve, home, oxalá nos puxasen a prova, oxalá mañá convocasen ou pasado unha folga dun día. E a ver se deixades de lado o rollo de non vou porque é un día só e a consellería aforra cartos. Joder, se fosen 2, pois aforraba o doble, 3 ou triple, e indefinida, pois aforraba indefinidamente. Entón, iso, eu ojalá me leve unha alegría moi grande, e o seguimento da folga sexa dun, xa non digo 80, dun 50%, pois sería unha maravilla. Que máis quixera eu que ver iso? Como é o proceso de escolla de horarios en secundaria? Bueno, vou aproveitar isto na miña página web, profesoradogalicia.com. Se vos identificades, teño que identificarme outra vez, porque vos salín non sei cantas veces. Vale, aquí tedes un apartado en o que axuda, que é de, tedelo en o imprescindible de legislación, e aquí en legislación tedes un apartado específico que di horarios, e aquí, segundo o tipo de centro, tedes como se escolle o horario en cada un deses tipos de centros, vale? Ui, iba a pechar, vou intentar non pechar. Quen ten preferencia na elección de horario? Un provisional ou un definitivo que fixe unha permuta cun provisional, cal estaba por debaixo no CADP. Vamos a ver, non se herdan dereitos horarios nas permutas. Ti se permutaches, és un provisional máis, e vas co teu ano de OPO e lo que sea, pero non herdas os dereitos do definitivo, se van por aí os tiros. É dicir, ti se permutaches, és definitivo e xa non és definitivo para escoller horario, és provisional no centro no que permutaches. Quería saber se a primeira proba do exame é lectura, aínda que non aprobes, date dereito a permanecer en lista de sustitucións. Depende, se tes unha das titulacións recollidas na orde de titulacións, que podes consultar tamén no apartado de legislación que acabo de ensinar da miña página web, pois entraría só con presentarte. Se non aparece aí a titulación, terías que superar a primeira proba. Non só ir ao exame de lectura, superar a primeira proba.
vale? Pero se tes filoloxía inglés e te presentaxe a inglés, ou matemáticas e te presentaxe a matemáticas, pois só con ir e ir ler, se entende? O sea, ir a todo o proceso, os exames, a lectura, etc. Pois así vas a entrar na lista, aínda que suspendas. Recibimos un correo do sindicato informando dos cursos que xa nos apuntamos cando nos... A ver, Vanessa, estades todos admitidos, iso xa xo digo eu, vale? E mañá xa me ocuparei eu de dicirlles ás persoas que levan o tema este dos cursos de que vos vai mandando xa a admisión para que non teñades que estar pendentes, pero é que xo digo sempre, o sea, admiten a todo mundo. Da igual que a admisión xa manden hoxe que xa manden dentro de 20 días, vas a estar admitida no curso igual, vale? Entón ti conta con que no curso vas a estar admitida. Admiten a todo o mundo, vale? Volvo ao móvil. Máis cousas. Sobre os recortes de profesorado para o vindeiro curso. Cambio de look para... Non, xa expliquei, non é cambio de look, é... Vea! Mira, non é cambio de look, xa o dixen ao principio do directo, que pasa que debías estar a outras cositas. Pero xa expliquei que levo gorra non por nada, non é porque me estea quedando calvo, que tamén, vale? É porque non me peinei, vale? E como non me peinei, por non salir así, sabes? Pois digo, pois vou poñer a gorra, entón puxen a gorra, vale? É só por iso, non é por nada estético ni nada destas trangalladas. Non son nada presumido, xa me coñeces, ademais, que traballamos cerca. Vale, moi ben aclarado, home. Eu estou aquí e eu aclaro as cousas, entón teño que aclararlas ben. Vale, mirade, falando agora desto que me mandan aquí en Instagram, que fale sobre os recortes do profesorado. Vale. Vou vos contar unha cousa, mirade. Primeiro teño que cambiar isto. Isto, que non cambiei. Despois teño que abrir unha cousa que teño por aquí no meu escritorio. Hola, cousa do escritorio, onde estás? Aquí. Vale, esta cousa, que non ides ver moito, pero conto pola eu. Digo que non ides ver moito porque está moi en pequeno, vale? Aínda que intente agrandar isto, non dá máis de sí, vale? Pero bueno, isto que estades vendo, vou usar para falar de recortes do profesorado, vale? Entón, como vos dicía, hai un anaquiño, en relación á folga, o centro ten que dar os servicios mínimos, é dicir, un director... Sí. Hai servizos mínimos, pero todo se pode amañar se a directora quere facer folga, para que me entendas, vale? Hai máis no equipo directivo, me refiro, vale? Mirade, o día 20, xa vos lo dixen antes, pero repito, o día 25 de agosto saiu publicado no DOGA a modificación do catálogo de mestres. O catálogo de mestres é un documento que nos di os docentes que ten que haber en cada centro do corpo de mestres. CEIPs, CEPs, CEE, CPIs, non me acordo que máis. Vale, pero todos estes tipos de centros do corpo de mestres. E curiosamente, ese mesmo 25 de agosto foi cando saiu en prensa, mirade, vou vos ensinar. Se buscades aquí en Google, buscades, por exemplo, acordo, melloras, penso que eran 265 aulas. Vale, vedes que hai 6 días, é dicir, o 25 de agosto, a propia Consellería publicaba aquí esta noticia. Habrá que... Bueno, esta noticia, que tamén saiu na prensa, vale, por exemplo, aquí, no Faro de Vigo, salvar o cerre de 265 aulas, fixadevos que é o 25 de agosto, vale, pono aquí, 25 de agosto, védelo aquí, 25 de agosto. O mesmo día que se publicara o DOGA, que sae ás 12 da noite, é dicir, sairá antes, vale? Entón coincideu, máxicamente, esa modificación de catálogo docente con esta publicidade, porque isto é todo publicidade, masiva dese día, vale? Entón eu pensei, joder, que coincidencia que saia toda esta publicidade o mesmo día que publican o rollo do catálogo dos docentes no DOGA. Entón digo, vou facer un estudo, que o estudo é moi fácil, é coller
o catálogo do centro do ano pasado, é dicir, de como estaba o centro ano pasado, e como está este, como deixa o novo documento. Non sei se me estades entendendo. É dicir, cada ano publicas unha modificación do número de unidades e número de docentes que teñen os centros de primaria, vale? Entón, no deste ano, que afecta, pois non sei, poñedelle a 70 centros ou así, non sei, máis ou menos, bueno. Eu dixen, vou ver o número de unidades que hai, se sae que recortan unidades ou se sae que aumentan unidades, vale? Se vos facedes o estudo, o mesmo que fixen eu, ides ver que vos dá este resultado que teño aquí, que é que recortan 8 unidades, vale? 8 unidades recortan. Isto quere dicir 8 aulas de primaria menos en toda Galicia o curso que ven, vale? E despois, claro, lóxicamente, por un lado están as unidades e por outro está o número de docentes de cada centro, vale? Entón tamén o comparei o número de docentes que había nos corpos, nos centros de mestres que se lles modificou o catálogo o ano pasado e os docentes que vai haber con esta modificación de catálogo, vale? Entón, se facedes o cálculo, ides vos quedar coa impresión de que, como vedes aquí, está en verde, polo tanto é positivo, entón isto quere dicir que hai un aumento de profesorado, vale? De canto é o aumento de profesorado? De 2, vale? De 2, pero ten trampa. E aquí veñen as cousas que me gustan a min, por iso outro día eu, cando publiquei un rollo en Instagram que puxen que me facía gracia, faime gracia irónicamente, vale? Porque alguén me comentou nalgúna rede social, puxome, joder, o que a ti che fai gracia, a min cabreme moito, tal. Claro, é que a min tamén me cabrea, vale? Solo que con ironía digo que me fai gracia. E aquí, de novo, volveme a facer gracia unha cousa, porque se calculades as cifras así co número total, saebos 2 docentes máis po curso que ven nos centros de primaria. 2, non 200, 2. Pero, se facedes as contas reais, vale, as reais do profesorado que hai, salevos que vai haber menos 4,5 docentes. E vos diredes, ti estás nola vendendo. Non, eu nunca vendo nada. Eu sempre demostro o que digo, e vou no demostrar. Se colledes e analizades a modificación do catálogo, ides ver cousas como, por exemplo, vou buscar unha moi fácil, fan cousas para maquillar os números, fan cousas como esta, por exemplo, no centro CEIB Xesús San Luis Romero, engaden unha mestra de orientación compartida, vale? Isto, nos docentes totais, directamente suma 1, pero que realmente non é 1, porque é unha mestra de orientación compartida, é medio, vale? Entendedes? Oficialmente súmase 1, pero realmente é medio. Pero despois hai cousas máis sangrantes, como por exemplo, CEI plurilingüe Mosteiro de Caaveiro, vale? Co ano pasado tiña 7 docentes oficialmente, pero que realmente eran 6,5 docentes, porque tiñan 2, 3, 4, 5, 6 completos, máis unha AL compartida. Estos son 6,5, non 7, vale? Pero é que este ano danlles un mestre de PT compartido e un mestre de orientación compartido. Claro, isto fai que o catálogo pasa de 7 a 9, pero realmente non pasa de 7 a 9, porque só se suma 1, non 2. Outro exemplo, mirade, no CEI de Arzúa, vale? Engádenlle unha profesora da L, vale? Eso é un máis, pero quítanlle unha orientadora e pasa a ser a orientadora compartida. Iso implica que o ano pasado tiñan 19 docentes, vale, reais, eran 19 docentes reais, e este ano por catálogo teñen 20, pero que na realidade teñen 19,5, vale, porque lles quitaron a mestra de orientación que pasa a ser compartida. Entón non é que sume 1, é que suma medio. Bueno, eu penso que quedou claro, non? O que fan é quito unha mestra de orientación e meto unha orientación compartida, iso mantén o mesmo número de docentes de catálogo, pero realmente é medio docente menos, non sei se me explico. Entón, se facedes ese cálculo, en vez de darvos que hai 2 docentes máis no curso que ven en Galicia de primaria, daravos que hai menos 4, é dicir, hai 4 docentes menos, vale?
E nada, isto é o que vos quería dicir que me fixo gracia tamén, igual que outro día que o que publiquei en Instagram, pois isto tamén é unha destas cousas que fan gracia irónicamente, vale? Ben, máis cousas que queríades que falase por aquí, a ver. Son os que cortes, xa está. Cambio de temario para o próximo ano nas oposicións. Vamos a ver, mirade, o temario lévano cambiando desde que empecé a traballar no ano 2006. Levan cambiando o temario das opos. É certo que agora mesmo está en marcha un grupo de traballo para modificar o acceso á función docente. É certo que deberían modificarse, pero po curso que ven, desde logo xa che digo o día de hoxe que os temarios van ser os mesmos. Cambiar o temario non é algo que se faga da noite para a mañá, entón leva tempo, vale? Entón eu entendo que po ano non veremos os cambios de temario. No futuro próximo, pois probablemente, pero bueno, esta en teoría ia ser, segundo o Ministerio Español de Educación, a legislatura do profesorado, pero quedouse na legislatura do porque do profesorado non foi, restrición de zona a hora dos chamamentos por motivos de saúde, pero como sei que iso vai a ser a hora do chamamento? Onde pode verse? Eso velo nas listas de sustitución, edu.xunta.gal/sustitutos listas, aí podes ver se te xa posta a túa restricción. Ola Santi, chegache tarde, bueno, sempre chega a tempo. Se estive de baixo xullo agosto cando pede o astrino que normalmente danas a continuación da alta. Intenta pedila se queres noutra época, pero xa che digo eu que normalmente a continuación da alta. Mais cousas. Reparto de cursos do departamento, bueno, disto xa falei na miña página web, prosadolice.com. Hai unha sección de legislación, aí hai unha sección específica de horarios, e aí está explicado como se escolle horario. En FP o mesmo. Despois aquí hai unha persoa que me di tips de FP básica. Eu non podo dar tips de FP básica porque nunca din en FP básica. Eu teño destino en escola de idiomas. Antes tiño en secundaria, pero nunca me tocou dar FP básica. Entón non vos podo dar tips de FP básica. Pero polo que escoito por aí, o consello que che pode dar é que teñas moita paciencia. Novidade po tema dos chamamentos? Home, vai haber unha aplicación nova, non? En teoría. Pero de momento non se sabe nada máis que iso. Despois aquí teño outro comentario que me di crear comunidade de básica. Non entendo o que me quere dicir. O sea, se esta persoa me está vendo e me quere aclarar o que me quere dicir con crear comunidade de básica, eu xa teño moitas comunidades, non me apetece crear máis, a verdad. Cal é a documentación para restringir zona por cuidado familiar de primeiro grau? Pois bueno, todo o que podes achegar, tipo libro de familia, informes médicos, certificado de padrón de convivencia colectivo, de grau de discapacidade só ten, é dicir, todo o que podes achegar sempre, vale? Mais cousas. Anotarse nas listas de sustitución. A ver, para anotarse nas listas de sustitución o único método é cando abren listas, ademais de cando hai opos, pero bueno, iso non é anotarse, iso é ir ás opos e entrar nas listas. Pero para anotarse só hai que estar atento a cando as abran, ver as titulacións que che permiten entrar nas que abran, nada máis. Nas miñas redes sociais, sobre todo, vouche recomendar Telegram e vouche recomendar Discord. Aí, nesas dúas redes sociais, se estás, pois vas te enterar cando abran listas de sustitución, vale? Teño un vídeo no canal de YouTube tamén de como inscribirse para entrar, e pouco máis. Se nunha oposición hai un recurso de alzada, cal é o seu percorrido? O tribunal intervén no procedimento? Non, é un recurso administrativo, polo tanto o tribunal non vai facer nada, iso vai ser ao servizo xurídico da Consellería. Percorrido, a ver, eu sinceramente non coñezo apenas xente que obtivese resposta positiva a un recurso de alzada. As respostas positivas que se obteñen son a través de recursos contenciosos, é dicir, presentando demanda xudicial. Eu son as únicas
digamos, respostas positivas que coñezo. É un recurso administrativo, eles son conscientes de que se non che contestan, silencio administrativo, e se che contestan e quedas a gusto, pois quedache a gusto, se non quedas a gusto presentas un recurso contencioso, eles saben que a maioría da xente non presenta recursos contenciosos, que saibades que se estades afiliados a un sindicato tedes asesoría xurídica gratis, podedes ir ao sindicato, que vos lo miren, tal, bueno. Pero o recorrido pois non é moi largo. Ahora en setembro vai haber permuta, sí, hai un prazo que comeza mañá. Podes permutar interinidades que fan agora nos chamamentos? No, só se poden permutar prazas de CADP. Na fase práctica tens que anotarte nos cursos? No, matriculante automáticamente. No único que tens que anotar que non te van matricular é no da CIGA Ensino, que xa os recomendei antes e volvo a recomendalos, vale? Ides á página web da CIGA Ensino, buscades o apartado de formación e aí podedes vos inscribir nos cursos. Xa estou. Así me gusta. Aí sí que vas a aprender. Igual, joder, é que eu non sei se hasta quedo mal dicindo que vas a aprender nun curso que dan os meus compañeros ou eu, pero é que vas a aprender. Hai alguén por aquí que fose aos cursos dos anos pasados e me pode responder aí se aprendeu algo nos cursos, se foron de utilidade, se estuvera mellor que o de galego, que o de igualdade, que o da benvida estes da Xunta. Se alguén que estea vendo isto pode poñer algo no chat, pois eu agradezo para que a xente vexa que non estou aquí contando ou falando por falar, non sei. Cando imos volver ás 18 horas lectivas? Que pasa ca figura do profesor asociado? Bueno, a figura do profesor asociado non teño claro aínda, así que vou non deixar sin contestar. Cando vamos volver ás 18 horas lectivas? Pois mira, vouche contestar dunha maneira que non creo que esperes. Vamos a ver. Volveremos ás 18 horas lectivas en breve, se cando te convoquen a unha folga e a movilizacións, imos masivamente. Aí será cando volvamos ás 18 horas lectivas, cando loitemos por elas, porque grazas ao acordo que asinaron os sindicatos que xa sabedes coa Consellería, estamos jodidos. O momento foi naquel no que se estaba a punto de chegar a unhas eleccións autonómicas nas que o PP non as tiña todas consigo, e houve sindicatos que se venderon ás primeiras de cambio e asinaron aquel acordo contra o que despois a CIGA Ensino e outros sindicatos convocaron movilizacións, vale? As que o profesorado ás movilizacións acudiu en masa, pódese dicir, non así ás folgas. Entón, cando volveremos? Pois, cando masivamente secundemos as folgas ás que nos convoquen. Hai posibilidades de que incorporen o anonimato nas oposicións como fixeran este ano en Asturias? Bueno, aquí vouche contestar cunha opinión persoal. Mirade, eu levo varios anos indo ás mesas sectoriais onde se negocia a convocatoria de oposicións, vale? Eu prometo-vos que todos os anos, ata agora, nalgún momento acabará sem a ilusión, pero de momento, ata agora, todos os anos fun coa ilusión de que levaba cousas para pedirlle á Consellería interesantes, que me trasladaba moitísima xente, ben sexa polas redes sociais, no sindicato, onde sexa. Sempre fun coa ilusión de que vou con cousas interesantes, vale? Como pode ser o anonimato nas oposicións, vale? Que pasa? Que despois esa ilusión que levo cando vexo ata agora o meu compañeiro que fala nas mesas e agora a miña compañeira que vai falar nas mesas, cando vexo que están explicando esas cousas que eu levo con ilusión, que me trasladastes, tal, tardan como 5 minutos en vírseme abaixo todo, porque estamos falando cun muro, cunha parede. Estamos falando cunha parede. Entón, ti estás trasladando cousas que son interesantes incluso para eles, e ás veces xa ou nin che contestan, ou che contestan de outras cousas, ou miran o reloj porque é hora de irse. Vale? Entón, é posible que incorporen o anonimato nas oposicións? A día de hoxe eu diría que non. En función da miña experiencia persoal, das negociacións que levo visto estes anos. A ver, sí que é certo que algunha cousa admiten, pero bueno, hai outras que non hai maneira. Solicitei a orientación para a fase de prácticas, Vigo. No correo pame que me chegará un mensaje se me dan plan. Mira, sempre vos admiten nos cursos, vale? Pensade que estamos aínda a 31 de agosto, vale?
As persoas que traballamos nos sindicatos, isto non o digo por mal, vale? Digo porque son consciente de que hai moita xente que pensa cousas raras, vou deixalo aí, porque me ten pasado, vale? Pero as persoas que traballamos no sindicato non nos paga ningún partido político, nin nos paga ninguén. Somos docentes como a vos, vale? E, polo tanto, en agosto é o noso mes de vacacións. Nós, os liberados sindicais, polo menos os da CIGA, traballamos todo o mes de xullo e ás veces a primeira semana de agosto. Depende como cae o CADP. Este ano caeu ben, entón non houve que traballar a 1 de agosto. Entón iso, tede en conta iso, que se non vos chegou nada aínda é porque estamos a 31 de agosto, vale? Pero non vos preocupedes que estades todos e todas admitidas nos cursos da CIGA, xa vos lo digo eu, vale? E xa falarei cos compañeiros que levan o tema para dicirlle se poden, por favor, enviar xa a admisión, que está xente nerviosa. Vale, pero todos ides ter praza nos cursos. Bueno, Edu, pois creo que tamén che contestei xa agora. Entendo que debería cambiar a adenda, sí, ten que cambiar. Por estás chamado, hai unha posibilidade de que desaparecen as penalizacións se non pides centros. Non creo. Aconsellei o que lle interesa é ter xente nas listas para que traballe. Que podamos coller zonas ou provincias completas para atender chamamento? Non sei. Non se sabe nada. Convocarános nalgún momento para falar disto, pero de momento nada. Que hai que facer na toma de posesión como funcionar en prácticas? Entendo que é na toma de posesión do CADP é ir ao centro e asinar os documentos que che dean no centro, ou os que leves ti, que os podes levar ti como queiras. Hai que levar unha documentación se xa... Non, é o mesmo que cando eras interino. Vai ser o mesmo. A non ser que queiras cambiar a conta bancaria, etcétera, pero... Máis cousas. Movemento, outra persoa dime que fale sobre o movemento nas listas de sustitutos. A ver, o movemento nas listas de sustitutos é algo totalmente impredecible. Vale, totalmente. Non hai ningún mecanismo para saber se vanse mover máis, vanse mover menos, non. Depende de factores incontrolables, como poden ser as baixas dos docentes, os permisos dos docentes. Entón, é moi difícil. Incluso hai anos que unhas listas se moven moito e o ano seguinte se moven pouco. Vale, entón non podo predicir o momento das listas. Recomendo ir antes da hora do claustro para o papeleo da toma de posesión. A ver, a toma de posesión son 10 minutos. Se vas antes do claustro porque che dá máis tranquilidade para facer a toma de posesión, vaite. Fala antes, se podes, igual están ocupados e che din facémola despois do claustro, pero iso non o sei. Vale, pero quero dicir, non fai falta que vaedes ás 6 da mañá para tomar posesión, vale? É o primeiro día, tomadeo con calma. Vale, entón, se queres ir antes da hora do claustro, vai, home, que non pasa nada. Se tomas posesión, bien, se non conoces a alguén por ali, vas a tomar un café, falas, ou que sexa, facedes vida, animades a xente a que se anima a mobilizarse, estas cousas. Teño problemas de conexión, e non sei se a respondiche. Un definitivo pode permutar con alguén que lle den unha interinidade estes días? Non. Non pode, só se poden permutar prazas de CADP. Non hai que levar ningún documento. A ver, as instruccións da toma de posesión, aí aparece a declaración responsable e aparecen máis documentos en función da túa circunstancia, vale? Entón, mira eses documentos a ver se tens que levar algún dos outros, pero non creo, normalmente é a declaración responsable. Pero xa che digo eu, vános ter no centro, e se non entrades no centro nas instruccións, descárgalos nun momento, é dicir, non vos preocupedes por estas cousas administrativas que non teñen problema ningún. Las vacantes no autorizadas en el CADP por la Xunta y que siguen sin estar autorizadas, ¿qué ocurre? Buah, non sei de que me estás falando, sinceramente. Pero vacantes se non están autorizadas no CADP pola Xunta, pois supoño que seguirán sin estar autorizadas e que non sairán. É que non entendo a que te refires. A la tercera y no contestar el cabazo que tiene... A ver, o tema das penalizacións, eso está así no acordo de interinos, eu non sei hasta que punto se vai modificar o acordo de interinos pola nova app, non o sei, non vos preocupedes, que eu ben sabedes que cando teño información son o primeiro en vir aquí e dala. De momento non hai, cando haxe xa darei. A que hora é o claustro? Hostia, aí xa me pilla. Non sei a que hora é o teu claustro. Eso tens que saberlo ti. Entón, o claustro cada igual... ti vas mañá e non tes o claustro mañá é outro día, non o sei, pero iso teño que dicir no centro, vale, eu non se pode dicir a que hora é o teu claustro.
outra pregunta que me fan é os que non superaron a OPO cando aparecen nas listas. Como se lles contactará? A ver, non se vos contacta, tedes que mirar vos as listas cando as actualicen. Non están actualizadas aínda, normalmente non están hasta os novos non nos meten hasta ben entrado xa o trimestre, ás veces en outubro, outras veces en setembro, depende como vayan de traballo. Entón é simplemente esperar. Un momento, que me estou indo aquí dobre ou non sei que está pasando. Vale. Máis cousas. Jesús, hoxe moito preguntades. Pensei que iba a ser un directo con pouca xente, pero canta xente hai? Tedes por aí, por curiosidade. Máis preguntas. Funcionarios en prácticas, orientación. Bueno, os funcionarios en prácticas 237 ou que? 237 persoas. Nun directo de inicio de curso está zumbados da cabeza. Como se nota que estades de vacacións? Bueno, pois está ben, non sabía que motivase tanto un directo de inicio de curso. Faigo todos os anos, pero non sabía... Bueno, igual outros anos non preguntei, que tampouco foi por curiosidade. Eu ben sabedes que a min o tema de seguidores e monetización e eso non teño activado nada, entón pois dá un pouco igual. Como se nota que mañá non madrugo nin tato. Perdona, Circus, non madrugarás ti, que eu entro ás 9:30 a traballar. Non sei ti, pero eu ás 9:30 teño que estar na ciga. Noite bella docente. Influencer, non, influencer non son. Se fose influencer, sempre digo o mesmo, se fose influencer tería un Ferrari, viviría en Andorra, non estaría aquí aguantando pues, nin de coña, vamos, estaría co que fan os influencers, xogar e pintar a mona, joder. Ti sí, pero os centros docentes non xa. Vale, mirade, díceme aquí, funcionario en prácticas, orientación. A ver, o mellor consello que lle pode dar a un funcionario ou funcionario en prácticas que precise orientación de como é o día a día nos centros, porque nunca traballou o que sexa, a ver, ides vos a topar o primeiro día perdidos, porque é como calquera nun traballo novo, é dicir, non ides coñecer a ninguén, ides estar un pouco asustados, é normal as actividades que a galera dura, ademais desta chunga, é normal, a min pasoume, admito, eu a primeira vez que fui traballar o día anterior non dormí nada, e levanteime cunha galera de nervios que non podía con ela, pero bueno, é o que hai. Fora diso, o mellor consello que che podo dar para que aprendas cousas, que te apuntes nos cursos da CIGA. Parece que estou aquí facendo publicidade, tío, para que a min, joder, non sei xa, antes creo que naide contestou. Non hai por aquí ninguén que fixese os cursos da CIGA o ano pasado ou en anos anteriores e lle poida contar aquí a xente se se aprendeu algo nos cursos, como foron, se o pasastes ben, se aprendiste, estas cousas. Non sei se o puxastes antes xa, que non me fixei no chat, a verdad? Pero bueno, os cursos, digo outra vez máis, están na página web da CIGA Ensino, na sección de formación, están aquí en ligación á matrícula dos cursos, vale? E aquí para baixo tedes os cursos. Empezan aquí en Coruña, tedelo en Lugo, en Compostela, en Ferrol, en Pontevedra, en Ourense, en Vigo, na Mariña, no Morrazo. Son gratuitos, contan po CXT, encima aparecen automáticamente, non ides ter que facer nada, unha maravilla, vamos. Non sei que dicir. Iso, que pouco máis che podo dicir. Vas ir aprendendo pouco a pouco, é dicir, cando chegas ao centro vas escoitar cousas que che van soar moi raro, tipo Xade, pero bueno, o Xade é un programa no que tens que poñer faltas do alumnado, podes ver os teus grupos, etcétera, etcétera, pero bueno, iso vale aprendendo pouco a pouco. Normalmente hai veces que fan formacións pos novos nalgúns centros que eu coñezo por aí. E se non é che ir pouco a pouco, é ter claro que o que aprendiches se ves directamente da carreira, pois non che vai valer de nada. Enfrontarte a adolescentes, eso desde secundaria, pois paciencia, e se és de primaria, pois o mesmo. E iso, non sei dar consellos así de o primeiro día para un funcionario en prácticas. Ir pouco a pouco, co tempo xa vas aprendendo, non é naceu aprendido, así que... Mandaronme un correo que é obrigatorio o curso de medida para novos docentes con vaga. Temos que asistir obrigatoriamente. A ver, este ano non sei por qué
está habendo moitísimas preguntas de ese curso en Santiago, pois funciones en prácticas, o día, creo que é 3 primaria, 4 secundaria, ou ao revés. Hai moitas preguntas sobre se iso é obrigatorio. Ese curso é obrigatorio ou non? O seguinte, é hiper mega super obrigatorio. Vale? Se queredes contovos unha anécdota. Ese curso, os primeiros anos, bueno, hai uns anos, leva sendo obrigatorio, creo que 3 ou 4, unha cousa así. Antes non era obrigatorio, era un curso voluntario. Que pasa? Que non iba ni el tato, sobre todo porque os sindicatos estábamos aí para explicar que ese curso é unha tomadura de pelo, na que o único que van facer é comervos o tarro. Te deo claro. O único que van facer nese curso é explicarvos o bonito que son e o bonito culo que tienen. Nada máis, non ides aprender absolutamente nada. Que vos lo diga alguén que o fixera outro ano, vale? Vexo que hoxe non debe haber aquí, hai 200 e pico persoas, pero non debe haber ninguna que fixera o curso ese porque naide está poñendo nada. Pero é así, non ides aprender nada, é un curso para sacar unha foto que a consellería faga con vos ou que fai con todo, publicidade. Nada máis. Vale, nada máis. Entón, hai uns anos non era obrigatorio, pero os últimos anos, para que a xente vaya sacar a foto máis bonita, pois agora é obrigatorio, vale? Entón, non sei por que este ano coincide que hai moitas preguntas de se é obrigatorio. Cando pon a convocatoria das OPOS, hai que ler a convocatoria das OPOS. Ese curso, o de galego de igualdade, son obrigatorios, vale? Entón, tens que ir obrigatoriamente a Santiago o día 3 ou o 4 cando che toque. As persoas en comisión de servicios teñen preferencia tamén na escolla de horarios? Non dá ningún tipo de preferencia ter unha comisión. Afiliarse a un sindicato desgrava, sí, pero por favor que non sexa ese o motivo de afiliación, vale? Pero sí, parte da cota, ademais, bueno, é unha boa parte, non me acordo se é o 30%, unha cousa así, pero desgrava. Parte da cota que pagas devolvencha. Ás veces, a min tenme amañado, a ver, eu ando sempre aí a pagar pouco, a devolver pouco. Entón, prométevos que houve anos que mo amañou no sentido de que tiña que pagar un pouco e ao meter a cota ao sindicato, devolverme un pouco. Entón, bueno, iso sí que desgrava. Eu volvo cheo das instruccións, onde dis que falas das programacións e todo iso, dis, nas instruccións de toma de posesión se indica... A ver, as instruccións que falan das programacións son as instruccións de inicio de curso, vale? As instruccións de toma de posesión do CADP, lóxicamente, son os documentos que dis, pero entendo que ti o que non atopas son as tomas, os papeles da toma de posesión do CADP, non? Pois vou poñer aí no chat. Pero mira, cando sexa así, eu explico-vos, vou-vos ensinar como busco eu as cousas, non? Eu sei que na canle de Telegram teño iso, vale? Entón só hai que buscalo. Entón, bueno, non sei se está no calendario iso. Non teño no calendario. Mellor aínda, home, mira, na página web, joder. Mira, na miña página web, se te vas á sección de documentación, que igual non sabedes, pero aquí na sección de documentación, aquí en documentos, aquí teño os documentos relacionados con todos os procedementos, vale? Entón, se pulsas en CADP, xa tes aquí as instruccións e os modelos de documentos os podes cargar individualmente. Entón, estas son as instruccións. Vale? E aí é onde veñen os documentos. Velos aquí ao final. Que eu despois puxenos na página web separados xa cortados, pero é todo isto, vale? Entón, se queres poño isto no chat, pero que sepas que está mellor na página web. Son esas as instruccións. Dios, cala, que... Dios... Mi madriña. Estamos falando das instruccións de inicio de curso. Perdoa, que se me foi un pouco a pinza. As instruccións de inicio de curso, tamén na página web, se te vas á sección de legislación, que idade olla acabo de ter, mima, isto é a idade. Curso académico, instruccións de inicio de curso. E aquí tes as de, supoño que seas de primaria, secundaria, bacharelato, etc. Entón teles aquí, son estas 25 e 26. Entón agora sí que chas vou poñer no chat, e disculpa que se me foi un pouco a pinza. Vale, esas son as instruccións de inicio de curso. E aquí falache das programacións, creo que de todo iso. Se non é aí, pois vai ser no calendario escolar. Pero bueno, eu penso que é aquí, xa me dirás. Que ida de olla, Ai. Que significa ámbito lingüístico inglés? Ámbito lingüístico inglés? A ver, eso supoño que será para dar ámbito lingüístico ou en FP básica ou como era, PEMAR, se chamaba ou algo así.
Os Concilia teñen preferencia en horario? Non. Ninguén en comisión ten preferencia horaria. A Concilia, ou a Comisión de Saúde, o que che dá dereito é a obter un destino mellor, nunca a elixir horario. Porque ti, se queres na comisión, non pides centros que teñan, por exemplo, horario de tarde, estas cousas. Vale, sigo coas cousas de Instagram. Funcionamos en prácticas. Sobre os primeiros días nun centro educativo, pois digo o mesmo, é dicir, os primeiros días nun centro educativo, pois o principal é que che empecen a soar esas palabras, falo para quen nunca traballou, vale? Que che empecen a soar e familiarizarte con palabras que vas oír habitualmente, tipo xade, en algún centro creo que usan xixa, o libro de gardas, preguntar como se usa nese centro, ver actas de reunións de departamento de anos anteriores por se acaso che toca ser xefe de departamento, non sei, así tampouco. É que eu son de ir pouco a pouco e de ir aprendendo no día a día, entón tampouco me preocupa a min chegar mañá a un centro e ter controlado o centro de arriba a baixo, é dicir, eu o que facía os primeiros días era tamén localizar onde están as aulas nas que eu teño que dar clase para despois o día que empece non andar perdendo tempo vou para aquí, vou para ali, etc. Sobre todo recordo que isto fórame de moita axuda cando estive en centros grandes tipo Basanta Silva ou Manuel Murguía. Pois neses centros, sobre todo estou pensando no Basanta Silva, que ten tropecentos edificios, ai que vos recordos teño eu dese centro. Entón, no Basanta Silva, pois fórame moi útil, pois creo que me deran un plano, no plano pois localizar as miñas aulas, ir hasta ali, ver onde estaban, esas cousas tampouco. Se faz 2 ou máis cursos simultaneamente puntuarían todos pases senios ou CXT. Se os faz presenciais, ainda que simultaneamente presencial é difícil, sí. Se son en liña, non. Se é en liña e presencial, sí. Pero 2 en liña, que supoño que será no que estás pensando, ao mesmo tempo, ainda que se solapen só un día, só che van puntuar un. Se ao final se modifica a adenda coas penalizacións, estaría ben que polo menos se estás varios días se telecen a cero. A ver, aproveito para todos os que estades falando sobre a aplicación esta e a posible modificación do acordo de interinos. Aí o que tedes que facer, en vez de escribirme a min aquí no chat, que está moi ben que me escribades, porque así vou vos dicir o que tedes que facer, vale? Pero quero dicir, eu agora mesmo non vou coller apuntar isto que me estás dicindo, vale, non o vou facer, iso teno claro, vale? Pero entón vou dicir o que ti tens que facer para que cando sexa a reunión disto se teña en conta isto que ti queres e que estás pedindo, vale? Os sindicatos, sempre que hai, todos os sindicatos, bueno, casi todos os sindicatos, sempre que hai mesa sectorial ou algunha reunión da administración coa administración deste tipo, sempre poñen a vosa disposición un correo electrónico que sexas afiliado ou non, afiliada ou non, podes usar, se és afiliado moito mellor, porque van a saber, entón van a igual ter máis en conta, vale? Pero se non és afiliado podes mandalo tamén, sin problema ningún, vale? Entón, poñen un correo a vosa disposición, mandades o que vos queredes que se pida por parte do sindicato a ese correo, e o sindicato, por lo menos a Ciga Ensino, lemos todas as achegas, filtrámolas e sempre enviamos todo, o sea, levamos todo, é o que vos dicía eu antes co das opos. Eu levo indo non sei cantos anos ás mesas de negociación das oposicións e sempre levo todo o que vou vendo por aí, que mandades ao sindicato, que vexo nas redes sociais, vou no recollendo e lévase á mesa. Entón, cando se pon ese correo é precisamente para iso, para que vos o usedes. Hostia, Tito Badajoz, respondiches ao que puxen na especialidade de PT, eu que sei. Volvo a poñelo. Porque non o sei. Falei algo de PT, de que se me mandache por Instagram algo de PT falei, pero volvo a mandalo e xa está. Que pasaría sendo funcionaria en práctica se me conceden o permiso de risco na lactancia ata decembro para a presentación de memoria para estes cursos obrigatorios? Moi boa pregunta, que iso, se te apuntas nos cursos da Ciga Ensino tamén cho van explicar, pero xa cho adianto eu. Cando tes algún tipo de circunstancia dese tipo sendo funcionario en prácticas, pois que vas a estar un mes sin ir, ou 2, ou o que sexa, o que tedes que facer aí é contactar coa persoa que coordina as vosas prácticas na vosa dirección territorial. Isto significa contactar coa delegación territorial de educación da túa provincia, por exemplo en Lugo sería contactar aquí co edificio multiusos da Xunta de Lugo, vale? E
E a persoa que coordina as prácticas normalmente son os inspectores xefes, vale? As persoas que coordinan as prácticas, non o voso titor do centro, que aquí non pinta nada, vale? Entón comentadeslo, ou se non dades contactar con esa persoa, co inspector do voso centro. Dicides, mirade, eu son funcionario en prácticas, teño esta situación, que pasa? Como fago? Normalmente, se ti vas dar clases no ano 4 meses, vai dar igual. O sea, vas facer as prácticas igual. Que pode pasar? Que se no primeiro trimestre non estás e vas facer as prácticas no último cuadrimestre, digamos, do ano, do curso, aí podenche dicir, mira, pois en vez de entregar a memoria nesta data, entregasme nesta outra, xa está. A min fixaronme, por exemplo, porque a min pasoume algo diso. Vale, no meu caso non é que tivese riscos na lactancia, pero casi. Entón, iso, normalmente non hai ningún problema. Outra cousa é que foses estar todo o curso de baixa ou que non te incorporaras por maternidade e tal, nese caso terías que pedir o aprazamento da fase de prácticas para o ano seguinte, vale? Pero se no teu caso é só uns meses, que entendo polo que estás dicindo aí, vale? Non vas ter problema. E cos cursos igual. Cos cursos o que podes facer é contactar cos coordinadores dos cursos a comentar a túa situación, pero normalmente non pasa nada e deixenche facer os cursos igual. Pero xa digo, por se este ano cambian algo, eu digoche como actúan os anos anteriores, vale? Saquei praza por inglés de primaria. Teño mención de PT. Para optar a unha praza de PT, que hai que facer? De momento nada, porque non podes, vale? Hasta que sexas funcionario de carreira non podes habilitarte noutras especialidades, vale? Cando sexas xa podes habilitarte nun prazo que precisamente comeza mañá 1 de setembro. Pero de momento non, só é para funcionarios en prácticas. Digo, para funcionarios de carreira. Sabes cando empezan os chamamentos de interiores sustitutos? Mañá? Non, mañá non creo. Eu supoño que comezarán xoves ou venres desta semana. Sigo con Instagram. Bueno, que é unha persoa, é verdad, que me puxera, non teño Twitch. Ainda que non teñades Twitch, podedes ver o directo igual, non fai falta ter Twitch, porque isto é unha ligazón, que é... Bueno, xa todo o mundo a sabedes a ligazón da miña canle de Twitch, non che fai falta ter nin a aplicación no móvil, nin nada, entrar en Twitch e xa está. Cal é o máximo número de horas que debe dar un profesor en FP básica? Pois lectivas 20. Vale, tendo que se refira a iso. Horas de clase, lectivas 20. Outra que me di folga, que xa contestei, falei de folga polo medio do directo. Un sistema xusto de opos con cambios sinxelos, como poñer o baremo ao final. Bueno, a ver, xa o expliquei moitas veces. Este tipo de cuestións hai que comentalas cando se negocia unha modificación do Real Decreto de Acceso. Este tipo de cuestións, cando se convoca as oposicións e hai a mesa de negociación das opos aquí en Galicia, este tipo de cuestións non se tratan aquí. Vale, aí tedes que diferenciar o Real Decreto de Acceso Estatal, que é o que regula o sistema de oposicións, que iso modificou o Goberno do Estado, e despois a convocatoria dunha oposición aquí en Galicia, que iso negociase na mesa sectorial, pero claro, aí os cambios que podes introducir son relativos. Vale, aquí, por exemplo, nunha mesa sectorial aquí non podes cambiar o temario, vale, nin podes cambiar o sistema, iso non se pode facer. Iso ten que ser a nivel estatal e agora non hai trazas. En principio xa vos dixen, está en marcha un grupo de traballo para modificar o sistema de acceso á docencia, pero de momento creo que se reuniu unha vez, nada máis. Entón, pouco a pouca información hai. A miña especialidade ten só centros que teñen quenda de mañá e de tarde. Penso que sería necesario prexar para que as persoas que temos fillos pequenos podamos elegir con prioridade a quenda de mañá. Levanos nun centro no que só queda... Eso non é algo que eu che poida, Carmen, amañar aquí, vale? Iso é algo que tens que trasladarlle ao teu sindicato e que o solicite onde haxa que solicitalo. Eu personalmente que teño tamén fillos pequenos, non tomes a mal, vexo complicado, porque claro, os que non teñen fillos ou teñen outras cousas, pois terán outras cousas, entón é complicado que cho vá a gusto de todos, pero bueno, xa che digo, eu non podo facer nada. Si que che digo que o que podes facer é contactar co teu sindicato, facerlles a achega e na mesa que corresponda, pois negociarano. Eu non teño tanta marxe.
Tempo de antelación? Home, normalmente con 10 días de antelación, pois permisos da DT suelen chegar. Eu saquei a praza por PTFP, pero entrei pola carreira. Podo pedir que me cambien a PES? Entendo que aprobaches agora. Non podes solicitar integración en PES se aprobaches agora. Teño que pedir un permiso no centro para ir ás xornadas de benvida da Xunta. A ver, en principio non debería ser necesario porque a conselleira xa avisa ao centro, pero bueno, iso tenche que responder ao centro. Entón mañá cando chegues ao centro, ou pasado, se mañá non das, preguntas á dirección se necesitas pedir un permiso ou non, que é cubrir un papel ali no centro tampouco. Pero bueno, lógico é que che digan que non fai falta, pero bueno, todo pode ser. E se me habilito xa teño a posibilidade de conseguir praza de PT sen exame nin nada. A ver, se tes xa a titulación de PT, ti habilitaste coa titulación, entón xa podes pedir prazas de PT no CXT. Vale. Pero Tito Badajoz, creo que eras funcional en prácticas, nos cursos da CIGA isto vancho explicar. Aquí a outra persoa que di atrasar as opos unha semana porque o último día de cola en primaria é o máis estresante. Bueno, eu non teño capacidade para este tipo de cuestións, pero eu penso que atrasar as opos unha semana implica que non daría tempo a facer as opos. Porque pensade que acaban sobre o 25 de xullo, se as atrasas unha semana, pois ten agosto. Agosto, mes de vacacións dos docentes. Entón eu non o vexo, pero bueno. Que máis? Aquí hai unha persoa que me di que fale das horas lectivas e tes afíns. Pois, a ver, desgraciadamente sei, supoño que esta persoa que pregunta tamén, coñece a existencia dun ROC no que se di que se tes horas lectivas mellor ter 18, se tes afíns mellor ter 18 horas lectivas, pero iso é unha recomendación. É dicir, podes ter 20 horas lectivas con afíns. Así que tarefas e responsabilidades dos profes para Dumis. Empezo este ano como posible sustituto. Bueno, xa falei algo disto. Se empezas este ano, pois vas ter toda a ilusión do mundo. O primeiro día que vais ao centro vas ter unha cagalera de moito carallo. Vas estar nervioso, pero de todo se sae, de todo se aprende. Entón, eu, sinceramente, vos digo, os que ides a empezar este ano facendo sustitucións, eu, onde máis aprendín, foi facendo sustitucións. E aprendín o bon e o malo. Atopeime con centros nos que tiven que oír cousas chungas como en plan cos sustitutos desde que traballades unha vez tedes que volver para o fondo da lista porque tedes unha cara de estar aí como se for responsabilidade miña, como se fixera eu o acordo de interinos e como se eu dixase como teña que gestionarse as listas de sustitución, sabes, así, oín cousas dese tipo. É igual que estuven en centros que en vez de ter xade tiñan xixa e aprendín como se usa o xixa e coñecín xente maravillosa e colegas que aínda conservo a día de hoxe tipo Raquel, Fernando, Samuel, estou me olvidando de moitos, pero bueno, son exemplos, vale? Entón xa digo, cando empezas a traballar nesto, pois con toda a ilusión do mundo, pode que teña sorte e que atopes o primeiro centro que vas sexa un centro maravilloso, que digas, joder, como me gusta ser docente, me pone levantarme por las mañanas e pensar que vai a trabajar de docente. Pode que te atopes nun centro dese, ou pode que teñas a mala sorte de tropezar cun centro no que teñes unha depresión como un cabalo e que non te queres nin levantar da cama para ir traballar, que é o teu deber. Que de facer nestes casos? Pois pensar que non todos os centros son iguais e se tiveches a sorte de empezar nun estupendo, non penses que todos son así, e se tiveches a mala sorte de empezar nun que é un auténtico desastre, non penses que todos son así, que os hai mellores. E non sei que máis dicir do primeiros días dun sustituto. Vas a aprender moitas cousas, vas chegar a un centro e escoitar palabras e termos que nunca escoitaches, escoitarás falar do CXT que non vas a saber nin o que é, vas a estar preocupado polo CXT cando os sustitutos non participades no CXT, esas cousas pasan, vas te levar unha alegría de moito carallo cando vexas a túa primeira nómina, sobre todo se che descontan o 2% como é habitual a primeira vez que traballas, porque igual che chega unha nómina de cerca de 3.000 euros,
pero non te fagas ilusións, porque iso é un soño no que estás vivindo, que cando vexas a realidade, pois vas te dar conta de que cobras ben, pero non cobras o que mereces, vale? De feito, a prova está no que xa dixen ao principio do directo. Un dos motivos da folga é que estamos cobrando, ou os nosos soldos suben por debaixo do prezo da vida, por debaixo do IPC, e iso non ten lógica ninguna, vale? Que máis? Gracias por non sei que tal. Os chamamentos para as sustitucións van seguir como a sempre ou xa se vai usar a aplicación? De momento seguen como a sempre. Eu penso que dixeron que ata finais de ano ou así que non empezarían con novos sistemas, xa veremos cando empezan. Vin na orde do momento como profe en prácticas que falaba de régimen retribuído de prácticas, en que é diferente do ordinario secundario. Iso fai referencia a que se xa eu entendo que te refires a iso, a que se xa traballaches noutra administración podes solicitar que che paguen os trienios que tiñas nesa outra administración, vale? Pero non é nada máis que iso. Se non traballaches nunca noutra administración, pois vas cobrar o que cobra alguén que empeza a traballar, vale? Bueno, vou seguir mirando Instagram. Isto xa falei, isto tamén. Hai unha persoa que pregunta sobre que foi esta limosna que veu nunha das nóminas deste mes que eu non me enterei. A ver, os que estades traballando, estades recibindo este mes e o anterior tamén un pouco máis do vosso soldo habitual, vale? Iso simplemente é o que quedaba pendente, que xa nos terían que ter pagado aí boa, da suba do 0,5, vale? Entón non pensedes que a partir de agora vades cobrar o que cobrastes este mes. Desgraciadamente, non. Ides cobrar simplemente un pouco máis, porque o 0,5 do que cobrabades pois é unha cacarrilla. E o que están pagando vos agora é o 0,5 de todo o ano anterior, vale? De cada mes do ano anterior. Entón, por iso agora de repente parece, bueno, tampouco é tanto, que non sei, son 200 euros, unha cousa así, por todo un ano. Pero, bueno, o máis importante diso é que saibades o que hai detrás diso. Foi un acordo firmado a nivel estatal por varios sindicatos co Ministerio de Educación, no que firmaron subirnos o soldo menos que o que subeu a vida, macho, por debaixo do IPC, que eso non ten sentido, joder. Hai convenios por aí privados na privada que teñen a cláusula esa de subir conforme o IPC. E aquí asinan, eu, de verdad, bueno, é o que hai. Alguna cousa máis que queirades preguntar no chat? Teño por aquí anotado alguna cousa máis para dicirvos. Penso que non. Deixa-me mirar. Hoxe que en teoría había bastante xente, non hai... Bueno, vamos facer aquí unha raíz a... Venga. Bueno, que a suba do 2025 é cero, non? Sí, efectivamente, a suba de 2025 é cero, moi ben aclarado por Javier. Efectivamente, a suba de 2025 non hai suba, é cero. A suba que imos ter agora o mes que ven, que vai ser uns euros, eso é todo de atrasos do 0,5 do ano 24, debe ser. Despídome, volverei por aquí non sei cando, pero por YouTube vou volver en breve con un vídeo sobre oposicións, privacidade ou transparencia nas oposicións. Vémonos no próximo directo ou no próximo vídeo ou por ir polos centros ou onde cadre. Veña, boa noite.